Moi boa tarde, benvidas e benvidos. Non sei se podo pedirlle a Andrés, que é o técnico, que me gustaría ver un pouquiño ao público, porque isto é unha contada familiar, case, polo número que estamos e polas historias que quero transmitirvos, e gustame ver as caras. Veño aquí en calidade de narradora. Estive moitos anos vencellada a educación ambiental, moitos, e estarei sempre vencellada a natureza e a educación ambiental. Gustaríame ser honesta con vos, xa que decidistes estar aquí esta tarde e contarvos a verdade. A narración é para min unha excusa para poder falar do que me gusta, do que me emociona, do que me fai sentir algo por dentro. Ilusión de mala morte, non. Aos vídeos gustades aniñar en Pix, bens de interese cultural ou mesmo nalgún monumento natural, o mesmo patrimonio da humanidade. Eles van ao grande, ao Parador Nacional. Así é que en Ourense escolleron a muralla romana, a Ourense escolleron a ponte, apagando entre eu tamén o meu ciclo vital que se move entre Ourense e Lugo, xa estaba cruzando monumentos. Pois na cidade de Ourense, a colonia de cirrios que mellor se coñece é a da ponte romana, que eu son de Ourense, pero imos ser xustos e xustas, xa podemos chamar ponte romana medieval. E din que cando queren fiar fino, cando queren ir ao detalle e afastarse un pouco dos núcleos de poboación e achegarse a aldeas, ao rural, a este territorio tan fermoso que temos en Galicia, que son os sitios fora das cidades, pregúntanlle as anduriñas. Porque ninguén, como elas, para coñecer o noso rural, xa di o seu nome, Irundo Rústica. Mais co seu nome, o seu epíteto, o apelido que leva a anduriña, Rústica, que xa nos dá unha pista que aló onde quedan aínda vacas podemos ver colgando dun fío a unha colonia de anduriñas. Para escoitar a xente maior hai que ter paciencia. Ao cabo dun anaco comezaba a falar, contábame historias do seu traballo, aventuras, moitas anécdotas de infancia. Non sei se vos lo dixen, pero meu pai quixo o destino que fose veterinario. Unha feliz coincidencia. El falábame das cousas do seu traballo, por exemplo, e eu quería sabelo todo. Preguntáballe, pero pai, ao final o becerro salvouse, a vaca puido parir, dime, conseguiches baixarlle a febre aos cochos? E aquela cadela que rompera a pata, como lle vai? Sanou? Metíalle presa, quería sabelo todo, e el era vagaroso, falaba todo con moita parsimonia, adentrándose nesa vegetación mesta, ata que atopan un claro ao pé dun río, e ali séntanse en círculo, con máximo respeto todo, poñen ofrendas, cestas con froitas, con cocos abertos para que se vexa o leite, tamén simulando ese leite que alimentará nas primeiras etapas de vida a criatura que ven de camiño. Sentadas ao pé dese río, só as mulleres da tribo que acompañaron a esta persoa que está esperando a un neno, póñena no centro e agardan en silencio. A muller embarazada baila no centro, móvese, deixa como esa canción, encha todo o seu corpo, disfruta. Cando volven ao poboado, cando volven á aldea, contanlle e cántanlle esta canción ao resto da comunidade, aos homes, aos nenos, que non foron partícipes desta ceremonia. A mamá vai cantando a canción a todos lados, cando camiña pola selva, cando vai a por auga, mesmo cando descansa, para lembrarlle a súa esencia, que nel era de verdade. Mais hai outro momento no que se canta esta canción. Se este home
nalgúnha ocasión comete un erro, confúndese, equivócase. Os seus compañeiros, os amigos, levarán ao centro da aldea, farán un círculo de alrededor de él, cantaránlle a canción e lembraránlle nos seguintes días todas as cousas boas que ten feito, todo o bo que el ten, para que se decate que esa equivocación non foi máis que un erro, pero que non forma parte da súa esencia. Confundirse unha vez, dúas, tres, pode pasarnos a calquera, e iso non nos fai mala persoa. Aya, Saba, Magualán. Esta lenda fala dunha canción, mas eu creo que podemos levar isto a calquera cousa que nos mova. Iso que temos que buscar, que forma parte da nosa esencia, o que nos fai feliz, o que nos fai rodar, o que nos fai vivir día a día, sentíndonos cada vez un pelín máis completas. E quizás ese é o motivo polo que hoxe estou aquí, un 1 de maio, contando a este grupo de xente, concretamente o día do meu aniversario, porque é o que me move, o que me emociona e o que me fai feliz.